José Souto, Pepe Farías. Hola, soy Belén González. Yo soy Cristina García. Estudié Relaciones Laborales y Recursos Humanos. Formo parte del equipo de calidad y medio ambiente de Nudesa. Estudiei empresariales e levo traballando en Nudesa toda unha vida, os máis de 40 anos. Chamo Marcos Fuentes Sánchez, son enxeñeiro agrónomo, traballo en Nudesa desde fai 20 anos, traballo no departamento de enxeñería. Soy Salomé Fondevila y trabajo en Nudesa. Soy ingeniera y llevo 23 años en la empresa, acabo de cumplirlos. Chamo Manuel Velay, son camionero aquí repartindo pienso para a granxa de cerdos. Chámome Manuel Silva, aunque todos me conocen por Lito. Vou facer agora un ano, veño de outra empresa do mesmo sector, similar. Soy la responsable de producción porcina de la empresa. Gestiono un poco todo el tema de granjas, cómo van productivamente, económicamente. O meu traballo é apoio a todos os comerciales de venta, solucionar os problemas que teñan a nivel general na explotación. Chámome Belén, estudei Biología e formo parte do Departamento de Calidade de Nudesa. Levo un ano no que aprendí un montón cosas bastante diferentes ás que se ven na carreira. La verdad es que durante la carrera y cuando acabé la carrera nunca pensé que me iba a dedicar al sector de la alimentación animal. Empecé aquí haciendo prácticas en el último año de carrera y hasta hoy. Llevo casi 28 años en la empresa. Eu animamos a todos a que investiguedes as distintas áreas que abrangue este sector, porque a verdade é que son moitísimas, desde calidade das materias primas, granxas, todos os veterinarios. Son Gina Vilacova, son enxeñeira técnica agrícola e dende fai 25 anos traballo para Nudesa. Chámome Abelino Suárez, levo aquí en Nudesa 39 anos. Bueno, eu son Laura, son bióloga e levo 3 anos en Nudesa. Son encargada dunha explotación de nais que está situada no Concello do Pino. E o meu posto de traballo é estar no cuadro de mandos, controlando a fabricación, metendo fórmulas e controlando que todo vai ben. Pertenezco ao Departamento de Nutrición. Chámome Carlos Rivera, son veterinario de Nudesa. Soy Mónica Fondevila, estudié empresariales y ya llevo más de 30 años en Nudesa. O meu traballo consiste en asegurarme tratar a saúde dos nosos animais da nosa empresa Nudesa, máis os clientes, as asesoramos en todos os aspectos que ten tanto a saúde como a bienestar animal. Soy la responsable del departamento de compras, pero de compras de materias primas. Es decir, pues todos los cereales, la proteína que nos hace falta para fabricar nuestros piensos. O que facemos no noso día a día é diseñar fórmulas de precisión para cubrir as necesidades nutricionais dos animais, de cada especie en concreto e de cada idade do animal. O que máis me sorprendeu de traballar en Nudesa, pois que é un sector moi profesional, que sempre temos retos que nos fan mellorar e innovar. Chámame José Ramón e son responsable de fábrica de Nudesa. Chámame Roy Fruiz, levo 10 anos traballando en Nudesa e estudiei Ingeniería Agraria. Eu estudiei o ICP de automoción e despois acabei traballando nisto que ten un pouco que ver con eso porque fago parte do mantenimento a parte de coordinación de fabricación. Estuve traballando no almacén e agora estou no departamento de logística. O meu día a día é moi entretenido. Cal é o que máis me gusta do meu traballo? Compañeros os que traballo que penso que son maravillosos. O compañerismo que temos aquí é máis, sales por aí con os sitios. A mis compañeros, que la mayoría ya son amigos y que creo que somos un equipo muy sólido y que trabaja bien. É unha empresa moi familiar. Que pone a las personas en el centro de la organización y así todos juntos podemos ir alineados a conseguir los objetivos y la estrategia de la empresa. É un trato pois moi de amigos, que é o que máis me gusta. Combinar un traballo na oficina cos compañeros de oficina, unha parte coa xente que traballa nas granxas e outra parte con os clientes nas súas propias instalacións. Somos unha empresa que aposta pola innovación, polas novas tecnoloxías e tamén polo benestar animal. O máis difícil do traballo é cando todo mañán ter que madrugar. E o máis fácil, bueno, pues estar con moitas veces compañeiros e contar un conto é o máis fácil que hai na empresa. Nuestro trabajo no es nada rutinario porque, bueno, nuestra intención siempre es estar en constante evolución, buscando productos nuevos, desarrollando formas de fabricar
que sean más sostenibles y, bueno, sobre todo estar a la vanguardia de sostenibilidad y medio ambiente. Dentro do noso departamento facemos diferentes funcións, por eso fai que sea moi entretenido, desde repartir os camións do pienso, mandar os camións buscar os viaxes de materia prima, repartir os viaxes de sacos. Encántame o que fago, encántame o equipo que temos, en general considero que estamos nunha empresa que fai todo o que debemos facer. Algún consello para a xente que está estudiando e se vai incorporar ao mercado laboral? Cada rapaz que busque facer o que de verdade lle guste, unha vez de que traballar dentro do que acaba obligatorio, polo menos dedicar os teus días a algo co que te sintas realizado e te levantes ás mañás indo contento ao teu puesto de traballo. Mi consejo es que estudiéis lo que queráis, pero siempre que vayáis a por vuestro objetivo. Da igual lo que estudiéis, lo que elijáis o lo que seáis. Lo importante es que intentéis ser los mejores y que vayáis a por la excelencia y a por vuestros sueños.